Hai un proxecto no que nos queremos adentrar porque a verdade nos pareceu moi interesante. Sempre dicimos que menos mal que hai xente, non, que se dedica a recoller historias e tradicións en Galicia, porque co paso dos anos van caendo en desuso. Moitos contos e moitas historias que se van perdendo a medida que os nosos maiores tamén se van indo. Pois dous galegos, Carolina Fernández e Gusi do Marco, fan acopio deste patrimonio e compárteno con nós a través da plataforma en internet chamada lembrame.gal. Gusi do Marco, boa noite. Boa noite. Bueno, sodes uns apaixonados de Galicia e isto tamén implica que os sexades do seu patrimonio oral, non? Do patrimonio máis inmaterial. Sin duda, somos moi fans das vellas. Eu digo así sempre porque fai rir a xente. Eu son yonki de falar cas vellas. A miña droga é falar ca xente maior. Temos a sorte de que en Galicia a xente maior ten un mundo na cabeza e ten ganas de contalo, ten ganas de falar. E eu aproveitome deso totalmente. Faltaría máis. Como xorde este proxecto Lémbrame? Mira, tanto Carolina como eu sempre tuvemos interés en recoller historias, en escoitar a xente, en participar no que se podía nas cousas das aldeas. Un pouco en Puxón foi un proxecto que se fixe en coordinación co proxecto Galicia Nomeada, que se sonará movido por Vicente Feijóo, un traballo fenomenal da Vicente Feijóo da Real Academia Galega. O proxecto da Galicia Nomeada, que consiste nunha base de datos, nunha cartografía aberta en internet que todo o mundo se pode registrar libremente, e tú podes anotar ali, pois este trociño de terra chamábamoslle a tapada de non sei que. Isto, o sea, vai máis alá que o catastro, vai máis alá que a cartografía convencional, porque en Galicia nunha hectárea pode haber 20 nombres de sitios diferentes. É un proxecto que está funcionando moi ben, que ten moitos miles de topónimos, e neste caso fixémolo cas asociacións de veciñas do Concello de Allariz. Fixemos como uns 7.500 topónimos, e claro, por suposto, gravamos as sesións, e por suposto nesas sesións o que contábamos, pero non pensamos que fora sair tan ben, é que ao tirar da memoria da xente para recordar os topónimos, a xente dicía, había ali unha terriña pequena que eu iba de nova e mentras tiña o gado xogábamos a isto ou facíamos isto. Entonces tiramos da memoria para recuperar os topónimos, pero ao mesmo tempo salen historias, e iso é minería de ouro. Eso é imparable, a xente empeza a contarche, e entonces quizá foi un pouco o empuxón que nos faltaba para decir, bueno, vamos coller estas peciñas audiovisuais e este material que temos recopilado, vamos facer uns vídeos máis ou menos presentables, porque ningún dos dous somos profesionais do audiovisual, e vamos irlos publicando, ca idea de recoller, publicar. Sí, disto non facedes a vosa profesión, como acabas de dicir, non sodes profesionais deste mundo. Vostedes cada seu traballo que non ten nada que ver con isto, e no voso tempo libre dedicades gran parte a recoller esas historias. Efectivamente, Carolina é intérprete de lingua de signos, eu son ingeniero informático e non ten nada que ver con isto. Sacámoslle tempo aos nosos traballos, pero bueno, con moita alegría, a verdade é que o disfrutamos moito. E como é o xeito no que recolledes esas historias por Galicia adiante? Quero dicir, a través de reportaxes, como facedes? Mira, o que estamos facendo agora é intentar gravar, recoller audio ou, cando é posible, recoller imaxe. Hoxe é moi fácil, hoxe hai tecnología para todo, e a miña atitude en xeral, a nosa atitude é outra, estamos aquí agora e temos a tecnoloxía do 2024, hai boas cámaras, hai boas grabadoras. O que podemos facer é o que podemos facer agora, na medida en que a xente se abre a nós e nos, vou contar unha historia deste sitio. A veces queren que graves, a veces prefieren que non, pero é importante, facemos o que podemos agora mismo. E non somos nin profesionais do patrimonio, nin etnógrafos, nin nada. Facémolo con moito cariño, pero facémolo aquí, agora e cos medios que temos. A dificultad que a xente... tú vas de paseo, a ti te ha pasado, vas de paseo por cualquera aldea de Galicia,
a xente está moi sola. Chegas de fora primeiro, mirante quen será, e ao minuto estánse contando, bueno, e que éramos moitos veciños, ora só... A xente ten necesidade de falar. O difícil é despois que che deixen registrar eso. Quen nos abre a porta? No caso de que fixemos aquí, o traballo do proxecto da Galicia Nomeada, íbamos da mão dunha profesional de aquí de servicios sociais que ten traballado con elas, entonces metíanos na casa e invitámonos a tomar chocolate. Outras veces por medio de eu son o fillo deste que foi maestro aquí no colexo, fillo de rei, pois veña, pasa que che conto. Unha vez salvada esa dificultad, dá gusto falar que a xente maior, é un lujo. Minería de oro, eu digo minería de oro, para mí é un regalo. Si poñedes aí un micro, unha cámara de vídeo e a xente, pois, deixa de la falar, non? Que flúa esa conversa. Sí. E despois a través da vosa canle de YouTube que tedes, non? Como nos presentades pois unha reportaxe co resultado de toda esa pescuda, non? Que facedes. Claro, intentamos facer... máis que presentar todos os brutos, intentamos facer unhas pezas de 8 minutos, 12 minutos, que sexan agradables de ver e que, sobre todo, que den unha boa imaxen do que recolliches. Si recolles unha historia de unha procesión vistosísima, como pode ser a da Xironda, tú podes gravar 3 horas, podes estar o día inteiro grabando, pero a xente tens que enseñarlle algo para que digan, Dios mío, isto é alucinante, eu quero ir ali. Ou para que as persoas que che contan eu iba a decir que non se perdan por as ramas, pero realmente o que quero significar é que te quedes ca información pertinente, porque a xente é moi generosa, insisto, é moi generosa e gustalle moito falar, e empezas falando da procesión e acabas falando dos ramos e acabas falando dun entroido moi loco e moi impresionante que teñen e dices, eu veño a vivir aquí, eu veño outro fin de semana aquí. Entonces, intentamos que sexan pezas breves e que se vexan con facilidade. De onde sodes vos, Gusi? De Allariz, son de Allariz, de Carolina e de Vigo, pero incorporámosle aquí ao censo de Allariz xa fai uns anos. Moi ben, porque movedes vos por toda Galicia ou centrades vos sobre todo nunha zona? Porque me dá a sensación, consultando a vosa páxina web, de que tedes máis traballos na provincia de Ourense, non? Sí, vivimos en Allariz, son proxectos de cercanía. Gustanos moito escapar a Portugal, andar por o mundo adiante, pero hasta ahora as oportunidades saíronos aquí. Entonces, non é o que nos dá de comer, entonces pois son regaliños que nos facemos e as oportunidades salen donde nos cae ben, donde nos cae cerca. E a meirande parte das historias atopádela sobre todo no rural, verdade? Sí. Insisto, minería de oro, no rural hai minería de oro. É un regalo falar ca xente maior do rural de Galicia, é un lujo. Con que vos atopastes nestes anos? Que xente é a máis colaboradora? A xente maior, sí, é colaboradora. Mira, a xente en xeral a xente é moi xerosa, pero a xente maior xoga noutra liga, porque por unha cuestión negativa, e é porque teñen moita necesidade de falar porque pasan moito tempo solos, pero tamén porque o bagaxe que traen, a memoria que teñen, as circunstancias que viviron, a nós sempre nos parece que o de antes era máis bonito, pero é que necesariamente a xente maior ten máis experiencia vital, pode contar moitas máis cousas, e os que sentimos unha certa nostalgia por esta Galicia que a veces a temos idealizada, ai que bonito a Galicia rural e tal, hai que saber en que condicións viviu esta xente, ben duras. Xa. Pero por a edad e por esa necesidade de falar son que máis bagaxe trae que pode compartir con nós. Non vos dá a impresión de que a sociedade ten demasiada presa como para escoitar estas historias, que non interesa escoitar aos nosos maiores? Non interesa, non hai tempo, quizá tendemos a ir ao máis inmediato. Tampouco todo o mundo ten que ter o mismo cariño por estas cousas, nin o mismo interés. Eu creo que é valiosísimo. Os gigantes que viñeron antes que a nós, Xocas, Vicente Risco, todos os etnógrafos que se fartaban de facer miles de fichas e recoller isto, eses monstruos facíano dunha maneira absolutamente profesional, con medios de fai un século ou máis, e cun interés absoluto. O sea, era vidir, a eles era vidir, era como auga.
E nós ahora collémolo con moito cariño, non nos é tan necesario como a auga, pero insisto, eu son yonki desto. E en xeral a xente pois está os seus traballos, está as súas cousas. Sí que é certo que descuidamos, danos pereza escoitar, a mí non, pero porque eu son moi loco desto, pero en xeral danos pereza escoitar a xente maior. E hai moitísimo que aprender. Claro. Non hai que pensar en aprender solo cousas prácticas, é que, mira, filliño, se faz así tal, non. Hai que escoitar, hai que ver esas evocacións desa vida que tuveron, desas experiencias. Cualquera persona maior que a mitad ou máis emigraron, anduveron por o mundo, cualquera desas personas ten unha cultura e un saber estar no mundo infinitamente superior a nós, que vivimos na nosa burbulla, da casa ao traballo, do traballo á casa. Ademais, outra liga, xogan noutra liga. Ademais que estas historias que nos contan tamén nos axudan, non, a entender certas cousas do presente. Claro, é que Galicia non se entende sin ver por onde pasamos hasta chegar ao que temos hoxe. O monte de Galicia está así por o que pasou, como houve uns traballos e deixou de habelos, e unhas actividades e deixou de habelas. O patrimonio de Galicia é este porque pasamos por unha historia, porque houve unha religión dominante que funcionaba desta maneira, porque houve unha cultura. Entonces non podemos intentar estudiar un país sin estudiar a historia da religión, sin estudiar a historia dos traballos, sin estudiar a historia das migracións. Galicia é así porque os que viñeron antes que a nosa fixeron así. E o que pasa a partir de ahora, esa responsabilidade nosa é para que nos doa moito a cabeza. A ver que país lle deixamos os que veñan despois. Se alguén, Gusi, que teña unha historia ou unha lenda particular ligada ao sitio no que vive, pode colaborar con vos? Estades abertos á colaboración? Por suposto que sí, na medida en que teñamos tempo. Na páxina, que xa como son despistados, decidimos poñerlle lembrame.gal, para lembrarnos dela, hai un formulario de contacto e hai por aí un teléfono, poden chamar, poden mandar un correo, decirnos, oye, mira, aquí hai unha persona moi interesante que fai esta artesanía, vide a registrar, pois, se podemos, por suposto que vamos alá. Dasme pé, non sei se te estou robando moito tempo. Non, adiante. A facer un par de observacións e é que si decía antes que se un empuxón grande lle deu participar neste proxecto da Galicia nomeada, hai outros empuxóns. Un deles que tamén é droga dura é os programas de Alalá, de Pilar García Rego, da Televisión de Galicia. Da compañeira. Eso son joyas. Cuando a televisión habitual non vale para ver, porque son todo programas chatarra, póngase usted a televisión á carta ou póñase usted no YouTube e busque Alalá Televisión de Galicia. E ten pa unha temporada para disfrutar de Galicia. Son programas que están magníficamente feitos, o traballo de Pilar é extraordinario e dá gusto. E tamén droga dura, como Alalá, que se encontra no YouTube, por exemplo, son os documentales de Eugenio Monesma. En parte estamos fusilando un pouco o formato de Eugenio Monesma, porque está moi ben e que hai que aprender dos grandes. Tamén hai documentales de Isá Moreno Gallo, eu recomendo moito, Eugenio Monesma e Isá Moreno Gallo. E na televisión a carta de Televisión Española hai un programa moi bello que é Raíces. É moi bello, é realmente antediluviano. Pero son joyas e son todo pezas, pois a festa de non sei que, non sei onde, o Tangaraño en non sei que sitio. Pois tanto Eugenio Monesma como o programa este Raíces teñen centos, eu casi diría miles en total, de pezas etnográficas de recuperar o traballo do liño non sei onde, as costumbres religiosas en non sei que. Extraordinario. E bueno, pois un pouco mirando por estes, a ver se nos sale algo parecido. É un pouco a idea, a ver se nos sale algo parecido. É que a idea era hoxe convidar a xente, non, os ointes a que se pasen por Lembrame .gal e vexan xa os traballos feitos atado agora. Van ser moitos máis, auguro, pero polo momento xa temos aí unha boa escolla, sobre todo iso, na provincia de Ourense. Quen sabe se vai ampliar cara a toda Galicia, non? Pero bueno, empezamos por aí.
Pois Gusi do Marco, creador xunto a Carolina Fernández deste proxecto Lémbrame, darvos as grazas por todo o que facedes, que non vos dá preguiza ningunha, e tamén grazas por contárnolo aquí no Convivir da Radio Galega. Moitas gracias por invitarnos. Deixasme cerrar cunha frase que escoitei outro día, fai 2 días, moi breve. Adiante. Decía o Padre Ángel de Mensajeros de la Paz nunha charla con Luis de Olmo, outro monstruo da radio, decía: el que duerme con la radio debajo de la almohada no duerme solo, se despierta a las 5 de la mañana e se siente acompañado. Este traballo que facedes vos, levando a vosa voz e compartindo todo isto que a xente maior, sobre todo, que sigue escoitando a radio, isto non se paga de ninguna maneira. Moitas grazas. Grazas por ese feedback, a verdade, sempre gusta, non, escoitar, bueno, saber que estamos aí acompañando vidas, non? Gusi do Marco, graciñas, que teñades moitas historias que contar, vale? Que as podades escoitar vos. Moitas gracias, un abrazo. Unha aperta.